Que un ministro diga eso é eh, algo inconcebible. O no, que okay, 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 insólito e inconcebible é eh, que o goberno de España, Confirma o secretario de Estado de Economía, mandase unha carta ferrovial dicindo sí, sí. amenazando, amenazando a empresa con unha inspección fiscal e para sancións fiscais. É dicir, como se hacienda bueno, pois pues, estivese asesores as do goberno, como se eh Facenda pois pues, eh, puidera facer inspeccións eh, arbitrarias ou inspeccións discrecionais ou a carta, é es dicir, eso é eh, eh, gravísimo. Es decir, eso es gravísimo, que el gobierno pense que hacen de, su, hacen de Estado su servicio para poder hacer inspecciones fiscales a empresas porque ya da gana al gobierno de Pedro Sánchez. Es decir, eso desde luego atenta contra todo de derecho y atenta contra toda la lógica imperante. ¿no? Eh, realmente, es decir, eh, ferroviario no se va a ir de España. No podemos comprar ese argumentario porque, es decir, eh, una cosa es eh, cambiar a sede fiscal, de domicilio fiscal, y otra cosa es eh, que se vaya de España. Es decir, eh, Ferrovial sigue teniendo los mismos puestos de trabajo aquí en España, vaya a seguir haciendo las mismas inversiones, vaya a seguir cotizando no, no, no IBEX, es decir, vaya a seguir pagando, por lo tanto, por su actividad empresarial, impuestos aquí en España. Es decir, no podemos comprar ese discurso de que Ferrovial se vaya de España. no, Ferrovial cambia a su sede fiscal. Esto esto no es me cosa menor, evidentemente. ¿Por qué cambia su sede fiscal? Bueno, eu creo que o objetivo é claro, é dicho claramente, para poder entrar na bolsa de Estados Unidos. É dicir, é para poder chegar á bolsa de Estados Unidos, para empezar, porque despois ainda lle quedar un camiño de, de sudor e lágrimas é, por traballar, para empezar ten que ir a Países Baixos. É dicir, é ali a nosa audiencia non é por non vou facer publicidade de marcas, pero a nosa audiencia pode buscar todas, as empresas importantes, enormes e xigantes que están que ten a súa sede fiscal en Países Baixos para en outras cousas poder competir na bolsa de, de de Estados Unidos. O sea, é dicir, xogar en Países Baixos a nivel de rating, é dicir a nivel de bueno, pues, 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 de pues de crédito, é dicir, eh, Países Baixos ten un 10. na escala numérica de 1 a 10, ten un 10. é, é xogar no Bernabéu. E xogar no Bernabéu, co cal é un paso importantísimo para que eh, Ferrovial pois, poda crecer Que é o objetivo, empresa, non eludir impostos Unha cousa é eludir impostos e outra cousa é tratar de crecer e, É dicir, internacionalizarse máis Que ese é o claro objetivo de, de Ferrovial e por eso eh, vai, digamos, vai entre outras cousas Cambia a súa eh, sede fiscal, eh, o seu domicilio fiscal a países eh, baixos Insisto, é dicir, eh, hai que, que, que tener en cuenta que estamos en campaña electoral É decir, esto claramente é unha estrategia do goberno para impulsar o inicio da súa campaña electoral. Encontrou os dous temas máxicos, un ferrovial, eh, sobre todo a parte de Unidas Podemos, bueno, que, como dicía Martín, pues parece que todos os males que ocurren en España e no mundo son por culpa das, das, das empresas. Isto é esto claramente unha estrategia electoral. E o primeiro que lle convén que se fale de ferrovial, e impoñer este discurso de ferrovial, se vai, ferrovial lude impostos. Eh, o goberno de España... Non estou seguro que seña o primeiro que lle interesa. Hombre, eh, non estou seguro. No, porque, porque realmente decir esto é no unha batalla polo relato. Entón, aquí, bueno, pues eles para o seu grupo de votantes, para o seu núcleo de votantes, pues bueno, pues vende Ferrovial Saúde de España porque é antipatriota, porque está en contra do goberno, porque non quere a Pedro Sánchez, non quere a Unidas Podemos. E, ese discurso nos seus votantes vende, Entón, estamos en campaña electoral. Encontrou o discurso de Ferrovial e o discurso de Doñana. É dicir, Doñana, eh, pois, pues, bueno, fai cinco anos Pedro Sánchez, o goberno, polo tanto, pois, pues, eh, me firmou eh, un a lei para garantizar, bueno, pues otra base que continuase eh habendo recursos eh, en Doñana, es decir, eh, durante 37 anos, 37 anos eh gobernando o Partido Socialista en Andalucía, non se fixo absolutamente nada. E agora de repente, pues eh, descubren que hai pozos ilegais conectados ao acuífero. De repente, decir, en 37 anos ninguén se enterou que había pozos ilegais conectados ao acuífero. Agora sí é eh, eh, outra é eh, outra cuestión máis de campaña electoral, porque estamos nun un contexto xa de campaña electoral e agora veremos pois pues, que se tratan estes temas eh bueno, pues, pues intentando eso, dar a batalla por, lo, por los relatos. Pero, pero polo... duran, una semana, ¿eh? Eh, Duran una semana. O sea, por, semana pues, que pues, post... igual ninguém fala de ferroviaria. Ni, si... fala de ferroviaria. Es no, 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 esto una semana, claro, evidentemente. Es claro. o sea, esta si semana... el gobierno hubiera ganado, si claro. el gobierno hubiera ganado, hubiera torcido el brazo ferrovial, hablaríamos de esto hasta fin de año. Claro. Pero como a derrota fue estrepitosa, no, una semana... mañana se dejará de falar de ferroviaria. Sí, ahora in, intentarán imponer, como decíamos, ese discurso, es decir, na opinión pública de que, doña, de, de que ferroviaria es muy mala, eh, se va España porque no quiera Pedro Sánchez y Unidas Podemos, y Tá, ento, esto rematará en una semana, pero la realidad, insisto, es que no, se va a ir de España, que se va, eh, que, que trata de crecer, porque en España, por desgracia, esto sí que es una desgracia, eh, hay obstáculos para que las empresas crezcan a nivel internacional. Es decir, España no es un país competitivo, esto es una auténtica, insisto, desgracia, no es un país competitivo a nivel internacional, esto sí que nos tiene que hacer reflexionar. Es decir, no que Ferrovial cambie de, de domicilio fiscal, el eh, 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 remato, es decir, eh, tenemos otro dato, es España es el país de ocde OCDE a nivel internacional. o CD con máis desemprego, é dicir, isto isto si sí que esto que nos ten que facer reflexionar en 11 Ferrovial cambio non de de domicilio, é dicir, estamos falando de que Costa Rica, de que Grecia, que Colombia teñen menos desemprego que España, España é o país número 1 en desemprego de toda a OCDE, xa non da Unión Europea, hai que tamén, senón de toda a OCDE. Son datos que coñecimos no día de onte. Isto que nos ten que facer reflexionar e non o cambio de domicilio fiscal de, de de Ferrovial que trata de crecer. Ben, pois outro dato